Penúltimo acordo, antes de darlle a palabra ao conselleiro de Presidencia, é o que ten que ver co impulso definitivo, co trámite que damos hoxe. A idea é, estou falando dun proxecto de lei que será remitido ao Parlamento, a previsión é durante o mes de setembro deste mesmo ano, a volta do Brao. Estou falando do anteproxecto de lei agora mesmo para o desenvolvemento e impulso da inteligencia artificial en Galicia. Seremos a primeira comunidade autónoma en regular nunha normativa autonómica todo o que ten que ver co uso da inteligencia artificial. Hoxe, o que aprobamos foi abrir o período de consulta pública do anteproxecto de lei, que xa está elaborado, foi unha elaboración complexa, houve unha comisión de expertos, agora sometemos a consulta pública para a idea é, no mes de setembro, salvo que houbera cambios moi importantes respecto ao que agora se vai someter a consulta pública, aprobar xa o proxecto de lei, xa digo, de desenvolvemento e impulso de inteligencia artificial en Galicia. Que objetivos ten? Por un, darlle seguridade á cidadanía e tamén ás empresas de que queda garantido un uso seguro e ético de inteligencia artificial en Galicia e tamén, por outra parte, atraer investimentos ben sellados a algo novidoso como a inteligencia artificial. Pinceladas da lei. Pois, por exemplo, vai estar garantida sempre a supervisión humana, é dicir, dun funcionario, dun personal da Administración de Galicia nos procedimentos administrativos que empreguen a tecnoloxía de inteligencia artificial, sempre haberá unha última supervisión humana. Tamén todos os cidadanos terán dereito a estar informados de que procedimentos administrativos que lles afectan está intervindo a inteligencia artificial. Haberá un rexistro paralelo de todos os sistemas, todos os procedimentos na Administración que estén utilizando inteligencia artificial e tamén se creará a figura do comisionado de inteligencia artificial que ten que velar polos intereses e facer interlocutor entre a Administración e a cidadanía. Decía que este é un dos objetivos, garantir a seguridade e a utilización da ética cando se empregue inteligencia artificial e tamén un objetivo económico e incentivo que é estender cada vez máis a tecnoloxía baseada en inteligencia artificial en Galicia. Para iso, a lei habilita axudas específicas para as empresas tecnolóxicas que utilicen inteligencia artificial. Vai haber programas de aceleración de empresas emerxentes no sector de inteligencia artificial e tamén poñeremos a disposición, sobre todo das PEMES, ferramentas de autodiagnose sobre inteligencia artificial. Con isto, o compromiso de ser referente, e seremos, a digo, a primeira comunidade autónoma, se se cumplen os prazos previstos, non hai razón para que non sexa así, en dispoñer dunha, como anunciamos no seu momento, en dispoñer dunha normativa autonómica en materia de regulamento de utilización de inteligencia artificial na Administración.